entero me gusta más. Un inglés dijo yes, yes, y un francés dijo la, la. Ay, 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 limones para beber. Ay, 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 limones para chupar. O zume do señor, feito con estas manciñas. Pero miro, este vaso está medio baleiro. Hai que ser optimista, King Kong. Tamén podes dicir que está medio cheo. Vouche cobrar o mesmo. E mira que mans, neste bar é toda unha desgracia. Desgracia te la pinta que tes ti, Non este zumiño cheo de vitaminas. Xa. Ves? Cantantes o bebes, antes marches. Pois marcho. Ei, panarras, que me tes que pagar 2 euros. Será desgraciado. Desgraciado é o que entra neste bar. O que marcha, como fago eu, é un home afortunado. Estivoche ben, moinante. Vémonos mañá para ver o Depor Celta, Sí, ata mañá. Ata mañá. Vai ser un partidazo. Estou desexando que empece. Dalle co fútbol. Pero que pasa? Que a xente non pensa noutra cousa. Prefiro ver o fútbol que caer polas escaleiras como a onte. Sí, pero Balbina ten razón. Na vida non todo vai ser de por Celta. Efectivamente. Agora mesmo, na televisión por satélite, están votando a selección de Australia contra de Singapur. Debe estar interesantísimo. Últimamente este está obsesionado co fútbol, Pero miro, un Depor Celta é o máximo. Pero para que queres ver Australia-Singapur? Para saber se gañan os de Australia ou os de Singapur, pixiñas. E logo din que o parvo son eu. Xefe, non estará levando a súa afección polo fútbol demasiado lonxe? Lonxe? Non. Australia e Singapur quedan cerca de Albacete, non? Anda, preocúpate menos do fútbol e máis de atender o bar. E vai lavar esas mans, bandallo. Si, o que ti digas, Ruliña. Subo un momentiño, Vai, e non tardes moito, Non te preocupes, lavo as mans e baixo. Que, Mónica, acabaches de limpar a tele? Mirade por aquí. Non entendo como pode estar tan chea de manchas de nocilla, de chourizo. Cousas de Miro. Cada vez que saen os seus ídolos, quere abrazalos. Sí, antes eran Heidi e o Pato Donald, agora Ronaldo. Raúl, Roberto Carlos, Tristán... Últimamente ese bandallo non pensa máis que nos futbolistas. Sempre vendo o fútbol. Xa, ti nunca podes ver o que che apetece. Eu moito tempo non che teño para ver a tele. O que máis me presta son os programas de entrevistas. E agora hai tan poucos. Pois a min as entrevistas sempre sen pesados con Galeria, que só lle interesa a eles. E que programas pensas que debería ver? Pois alégrome moito de que me faga esa pregunta, porque, na miña opinión, ese é un asunto moi urxente. Moi urxente é o traballo que teño no quiosco. Chao. Chao. Ai, se por min fose, nesta casa non había televisión. Con razón lle chaman a caixa dos parvos. Balbina, é unha emerxencia. Que pasa? Pois que non me funciona a tele. Que casualidade, Antón. Precisamente estábamos falando de xente como a ti. Xente que necesita un técnico. Non, xente que necesita un trasplante de cerebro. Moi graciosa, non te rías, Lercha, que é unha cousa moi grave. Chamei todos os técnicos que viñan na guía, non pode vir ningún. Mañá é o Depor Celta. Vaya, Protección Civil non ten nada previsto para casos como este. Non sei, chamachelo Exército, a Cruz Vermella... Pero ti és unha tarambaina, non se importan as desgracias da xente ou que? Se non atopas un técnico, por que non probas a darlle uns golpes á tele? Moitas veces funciona. Uns golpes? Non, a tele para min é sagrada. Sería como zoscarlle a miña nai. Pois ben pelo partido bar. Non, para min o fútbol... ten o seu ritual, sabes? O meu sofá, as miñas zapatillas... Que sibarita. Sí, o meu sofá, as miñas zapatillas e as cervexas de miña irmá. E a empanada, non vou beber co estómago baleiro. Anda, aproveita para pasares un día sen fútbol, mona, que non che a vir nada mal. Que pouco corazón tes, non? Ti serías capaz de deixarme un día inteiro sen respirar. Escoita, champiñón. En vez de perder tanto o tempo co fútbol, preocúpate máis do traballo e de darlle exemplo a Miro. Non, eu son unha persoa modesta. Prefiro que el me dé exemplo a min, Ai, que gracioso. Mira, vai agora mesmo arriba onde a Miro, e dille que baixe, que no bar hai moito chollo. Ti crees que esa é unha razón para que Miro baixe, Non, é unha razón para que subas ti. Veña. Ui, que carallo. Pero date coa foca, ese bombalón. Tira, penalti, mátao. Pero que faz, cuñado? Vendo fútbol pola antena patagónica. Será parabólica. Iso a catatónica. E por que non o ves no bar? Balbina quere que baixes. No bar sempre hai algún pesado que pide café e non me deixa atender os detalles, nin que tivese cara de camareiro. O que ti digas, cuñado. Pero Balbina quere que che dea exemplo de como tes que comportarte, así que arreando. É que é un partido moi interesante, Australia-Singapur. Australia-Singapur. Cal dos dous xoga na casa? Como vai xogar na casa, Pim? Xoga nun campo, como a todos.
Mira, ti non estarás algo obsesionado co fútbol. Como van? A ceros. Buah, é que non dan pé con bola, mira ti. A quen lle importa todo isto? Veña, vamos probar, que Balbina vai se cabrear. Mira, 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 vai ser gol, vai ser gol, vai ser gol. Ai, cajo. Oes, Balbina non se cabreará se o vemos 5 minutiños. No. Pois dalle voz, que se está poñendo interesante. Tira xa, anima. Falta. Inútil. Como suba eu e miro este a ver a tele, vai morir. Bos días. Bos días, don Nicanor. Eu pensaba que o olor de santidade era outra cousa, padre. Con un café, anda. Xa vou eu. Xéirame que a vostede lle pasa algo, padre. Ai, Mónica, non me marees. Eu non quero meter o nariz na súa vida, pero que colonia usa? O de porco. Mónica, aquí tengo café, don Nicanor. Tomeo rapidiño, que me vai espantar a clientela. Xa me dirá por que cheira así. Non é culpa miña. Montaron unha granxa de porcos cerca da parroquia. Xa podedes imaginar. Sí, pobres porcos. Quen lles ia dicir que o terían que cheirar a vostede? É o cheiro dos porcos o que non satura. Pegas a roupa, Nunca vin unha granxa que cheirase tan mal. E meto a roupa na lavadora a diario, pero nin así. Vamos, que a súa vida non está sendo un camiño de rosas. Xa está ben, Mónica. Non ten ningunha gracia ser unha víctima desa porcallada. En fin, marcho para a parroquia. Veica logo, don Nicanor. Desde logo, este home hoxe cheira fatal. E iso que nós estamos afeitas a pereira. Por certo, vou facer a masa para as empanadas. O pedido da señora. Mónica, mañá xoga o Dépor e o Celta en Riazor. Apetece ir a Coruña a velo? Claro. A min os partidos de fútbol sempre me dan, polo menos, unha alegría. Ah, sí? Sí, cando rematan. Non me interesa o fútbol, gracias. Pero irías conmigo, nena. Iso aínda me interesa menos. Ben, daquela, quedamos mañá ás 6. Paspi, estouche dicindo que non. Xa, pero eu ben sei como funcionan as tipiñas. Vino nun documental sobre as avestruces de África. Ah, sí? As femias sempre se fan as interesantes. Din non cando queren dicirse. Como a ti, ou pensas que son parvo? Parvo ti? Non. Un momento. Cando dis non, queres dicir non porque queres dicir non ou porque queres dicir sí? Non xo sei. Como eu non vin ese documental. Ui, que carallo. A ver que me paga esta factura, que necesito cartos para ir ao partido. Balbina, Paspi quere cobrar. Pois que lle pague, miro que vos estou ocupada. Aínda non baixou. Ainda está arriba ese pelandrán. Págalle a ti a pasta, anda. Con frecuencia, a femia carnívora dá terribles dentadas no xarrete do macho. Iso tamén non verías nese documental, non? Hola, Singapur. Veña, machotes. ¡Ala, Australia! Veña, Singapur. ¡Ay, ay, ay, vai, ay, vai, ay, vai! ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Gol de Australia! Merda, merda, merda. Que che dixen, cuñado, que íamos gañar? Tíralle do aire. Ás veces pregúntome se paga a pena sufrir tanto pola selección do teu país. Veña, miro, que ti non és de Singapur. Non. Non. É porque non me dixeches antes, miñoca. Oh, carallo, agora estáse poñendo interesante. Pois despois van poñer os goles da Liga de Tanzania. Ai, de Tanzania, nin máis nin menos. Hola, Balbina. Que che importará a ti a Liga de Tanzania, moinante? Muller, é por coñecer xente. Que che dixen eu, que nada de fútbol. Ai, eu estaba intentando convencelo, pero nada. Ai, xa vin como o convencías, mona. Usaba unha táctica indirecta, xa sabes. Directo pra caixa, quero te ver. Vale, vale. Veña, e ti, baixando para o bar, E xa sabes, a tele nin tocala, queda claro? Clarísimo. Pero podo poñer o vídeo, non? Mira, quedas avisado, Como te volva a cachar co fútbol? Collo a tele do bar, e máis esta, mandas pro fallado, e quedas en ver o partido de mañá. Irmanciña, é que así tamén quedarías en velo eu. Oi, que pena me vai dar. Veña, desfilando, a paso lixeiro. A ver se o burro de Pereira non mete máis a zoca. Que eu non teño ningún burro. Veña, veña, menos lerias. Señora Carmen, non me marchará tamén vostede? E aquí cheira catufa, padre. Xa, pero íamos rezar o Santo Rosario. Eu só rezo na casa. Pois, espere, marcho con vostede. Non, non, non se moleste. Ai, xa falaremos por teléfono.
Quedou sen rabaño, padre. Que demo pasa con esa granxa, Abelino? Como pode cheirar tan mal? Pasa que non limpan como deberían limpar. Houbo xa miles de queixas dos veciños e a cousa vai a peor. Serán porcos. Sí, grandes e moi gordos, polo que teño entendido. Digo que son os propietarios. Se non limpan dabondo, haberá que denuncialo. Oi, padre, eu falaría cun bo abogado. O dono da granxa é un home moi poderoso. Non será para tanto. Seguro que lle busca reviravoltas o asunto para que non prosperen as denuncias. Pois acaba de topar con don Nicanor, cura párroco. Teña cuidado, non lle vayan botar abaixo a igrexa para facer outra granxa. Pois ese moinante é poderoso. Eu teño de man o mellor abogado. Hola, Pedro. Quería che comentar un asuntiño. De acordo, paso pola túa casa. Veña, gracias. Y a la Celta gritamos, a la Celta campeón. Que fai, Santos? Bos días, señor Gutiérrez. Estaba buscando o acertante da quiniela para botarlle o lazo. Esti Peláez. Ai, Santos, vai a excusa máis mala. Se chego a ser Gutiérrez non tragaba a parvada esa da quiniela nin tolo. Pois a min sempre me funciona. Ai, sí. Que, estás preparado para o partido de mañá? Non me fales, teño a tele escangallada. Pódelo ver no bar. Se o meu cuñado segue a meter a zoca, Balbina vai nos deixar sen tele. Oh, vas de cu, Santos. Ti non coñecerás ningún técnico. Para que? Para arranxar a tele ou para arranxar o teu cuñado? Para arranxalo de miro, primeiro necesitamos saber que tipo de especialista necesita. Que día presa do partido. Mira, mira. Vai, están aquí os dous. Que fai coa prensa deportiva, Peláez? Estaba buscando acertantes da quiniela para lles botar o lazo, señor Gutiérrez. Vai, excusa máis mala. Veñan á sala de xuntas, quero que vexan algo. ¡Tachán! Que lles parece? Un xamón digno do seu talento, señor Gutiérrez. Impresionante. Ten boa pinta, Acaban de mandarmo da miña granxa. Daquela vai ben o negocio dos porcos. Vai vento en popa. E como propietario, quero darlles un agasallo para que tamén teñan algo da miña granxa. Da granxa, gracias, señor Gutiérrez. Sí, a nos encanta no lo xamón. Aquí teñen un calendario para cada un. Como sei que son tan futboleiros, en azul trae os días que se xoga a Liga e en verde os días que se xoga a Copa. Gracias, señor Gutiérrez. Cunha foto de Raúl, Sí, pero non todo na vida é fútbol, señor director. Tamén nos gusta o xamón. Sí? Pois, se queren, podemos darlle unhas fregas no xamón para que colla a sustancia, Sí, claro, claro. O ano que ven imos poñer un xamón no calendario, non se preocupen. Ben, ala, que teño unha reunión moi urxente. Gracias, señor Gutiérrez. É vostede tan xeneroso. Ímonos acordar de vostede todos os días do ano. E tamén da súa familia. Vehículo para transportar cargas pola autovía. Unha barca. Pero miro, como vas ir pola autovía nunha barca? Remando, pixiñas. Que fácil é criticar. A ti, facilísimo. E ti que poñerías listo? Camión, cocoliso. Mira, non vou discutir contigo por matices. Para ir, poñemos a carga na miña barca e para volver no teu camión. E así xa non discutimos. Miro, vou limpar a sala. Xa sabes, atende ben o bar. Ti tranquila, carrapuchiña. E nada de pasmar coa tele. Non te preocupes, miña ruliña. Bruxa. Pon un bocata de chourizo, anda. Agora non podo, Pelandrán. Vai empezar o partido entre Arabia Saudí e os pelagatos árabes. Serán os Emiratos Árabes, non? Iso. Balbina xa subiu. Pois podía botar unha man. Entre a terraza, as mesas e a cociña non dou feito. Non me amoles, marmota. Agora vou estar ocupado estudiando os problemas do campo. Do campo? De que campo? Do Bernabéu. De cal vai ser? E ti non lle digas nada a Balbina, Esa gaiteira é capaz de deixarme sen fútbol. Non, ti por iso tranquilo. É tan fácil de enganar a coitadiña. Sí. Ui, realmente a pobre sempre está nas verzas. Aí falaches. Pensei que estabas limpando. Volvín para buscar o pano. Moi ben, moi ben. Mónica, que fai esa tele acesa? Non oiches a Balbina ou que? Nada de tele.
Podesmo explicar, lagarta? A explicación é que vostede un tarambaina, xefe. Non o digas como se fose un defecto. Trae ese mando para con, bandallo. Acabouse a tele. E se mañá queres velo de por Celta, primeiro terás que traballar. Pero... Nada de peros. Aviseite ben avisado. Volvo para arriba. Non queres que chegar de mando? Aí vai che estorbar. Dime unha cousa, Miriño. Crees que ti és moi listo e que eu son moi parva, non si? É que se cho digo non me vas crer. Ai, cando pasarás de ser un pastrán a ser unha persoa normal? De pastrán a persoa normal. Vaya maneira de querer en picado. Pase, padre, pase. Que? De que quería falarme? Pois, desculpe. Roy, cerra a porta do baño, anda. Se estou aquí, papá. Pero xa marcho. Para min que son eu. Vostede? Verás, Pedro, todo é culpa dunha granxa de porcos que puxeron cerca da parroquia. Era diso do que che quería falar. O cheiro non hai que non ature. Pegas a roupa e... Non teño palabras. Sobran as palabras, padre. Sí, claro. E por culpa deste fedor non teño que me veña a misa. As clientas marchan... Perdón, as devotas marchan e as colectas baixaron moito. E que quere que lle faga eu? Todo é culpa do dono da granxa, que non a limpa. Polo visto é un fulano con moitas influencias, pero non me importa, eu quero denuncialo. Denuncialo? Home, antes será mellor falar con ele e chegar a un acordo, non? Falar? Como collo adiante ese cantante, son capaz de darlle un par de... Nada de falar, o xulgado con el. Padre, un preito leva moito tempo e moitos gastos. Vostede coñece ese fulano? Pois non sei quen é. Pois eu localizo yo e vostede fala con el. Se ti o dis... Xa verá como falando chegan a un acordo. Ten razón, Pedriño, como sempre. Gracias. Padre, se hai algunha novidade non fai falta que veña, xa me contará por teléfono. Hasta loguiño. Mónica, a ver se me podes traer un cafeíño. O famoso café Pereira. Se quixese iso non cho pediría a ti. Pois se queres café de verdade, tes que darme cromos de futbolistas. Iso é chantaxe. Non, son para distraílo o xefe. Mentres el pega os cromos no álbum, eu podo preparar o café con café. Carallo! Se é por iso. Toma un feixe deles. Vale. Que, padre? A vostede non lle interesa facer esta colección de perfumes do mundo? Damo de sempre, anda. Sí. Mundo misioneiro e Mailoola. Se vostede quere, podería acabar coa fame no mundo. E logo? Cheira que alimenta. Tuto. Veña, ande, teña caridade, circule por aí a ver se lle dá un pouco aire, vale? Veña, taloguiño, tá? Hola, Tuto. Chegou de cine. Chegou. E con Catherine Zeta-Jones na portada. Que ben. Mañá botan na tele Chicago, musical. Non o penso perder. Mira. Come on, babe, why don't we paint the town? And all that jazz, I'm gonna brush my knees and roll my stockings down. And all that jazz. Recomendo xa, gañou un monte de Óscars. Eu verei o de por Celta, xogan a mesma hora. Fútbol. Adeus película. É lo que pasa. O bichoco de Roy quererá ver o partido e meu pai seguro que se pon da súa parte. Lóxico, é o partido do milenio, Todo un milenio para xogalo e tiña que ser precisamente mañá. Ademais, hai un partido do milenio cada semana. Este non é un partido do milenio calquera, dos que xogan todas as semanas, Este é dos de verdade, dos que só hai 3 ao ano. Non sei que lleves ao fútbol, Tuto. Pero un derbi é un derbi. Non o vas comparar cunha peli. Pero un derbi é un derbi, unha peli é unha peli, é un pai é un pai. Hola, xa levo a paella, Paula. Vale, adeus, Tuto. Veña, ata loguiño, ata logo. Hola. Que tal, Miro? Aquí, vendo o partido que se xoga en Arabia Saudita. Será en Arabia Saudita. Será. Pero na tele non se ve nada, está apagada. Balbina confiscou un mando a distancia. Estás vendo un partido ca tele apagada. E que? Gústache? Home, ser é como se lle faltase algo, pero éche mellor que traballar, a ver se me entende. Xa. Anda, levanta o cu e vaille a Pedro pola paella. E mentre se acaba de facer, pode seguir vendo o partido na lavadora. Na lavadora non é o mesmo. Hola.
Xa tes aí o dianteiro centro. Cervexa e nécora, irmanciña. E ti que fas aquí, Monicaco? Aínda tiñas que estar na caixa. Tiña, pero ninguén o vai notar. Gutiérrez ten unha granxa de porcos e pasa o tempo enredado co negocio dos xamóns. Será que leva las contas? Non, el dedícase a estudiar o produto, a comer xamón, vaya. Ui, coidar animaliños é eche moi escravo, que mo digan a mí. Así que Gutiérrez ten unha granxa de porcos. Sí, e dá uns xamóns que deben de saber a gloria. Para algo engordan perto da parroquia. De que parroquia? De que parroquia? Antón, teño que falar contigo. Un momento, miro. Pois están ali perto da parroquia. Antón, quero falar contigo agora. Agora non podo, cuñado. Pero é que temos que falar agora mesmo. Un pouco de educación, miro. Pelouro, ti sabes lo que é educación? Claro que sí, me cago no mundo. Balbina quedou comando a distancia. Non temos tele. Miro, é só un momentiño. Non me interrompas, Pedro. Senta e espera. Estou falando con meu cuñado. Pero que carallo dis que quedou comando a distancia, Balbina? Confiscoumo por ver a tele en vez de traballar. Será traidora. Pois está en perigo o partido de mañá. Temos que tomar medidas. Tomar medidas. Iso é o que me gusta a min. Non, home, digo que alguén terá que arrastrarse, suplicar. Iso. Que esa vampira pida perdón e que se arrastre como unha miñoca. Balbina non, idiota, ti. Eu? Sí, burricán, vai onde a ela e dille que o sentes moito, que és un langrán e que só tes aire no cerebro. Por iso teña a mente tan despexada. Aténdeme, babicas, dille que estás disposto a cambiar, que ela é moi exixente, pero que ten razón en todo. Que é moi deterxente, pero que ten razón en todo. Deterxente non, cuñado, exixente. Dillo a túa maneira, pero escolle ben as palabras. Tranquilo, voinos escoller de maravilla. Balbiniña, meu repoliño. Ai, que queres agora? Que che quero pedir perdón. É que estou disposto a cambiar. Vale. Vai. É que tes razón en todo, pero ás veces es algo víbora, É bastante bruxa. E pareces unha tarántula caníbal. Que non é iso, cuñado, non é iso. Non és unha tarántula, és unha touparrilla berzas. Ai, sí, moi bonito. E aínda diré máis. És un anchó de plexiglas. É máis rabuda que un pebento de padrón. Ala, xa ves que ben escollas palabras, como me dixo Antón. Desde logo tes moitísimo talento para escoller as palabras. Irmanciña, non estarás cabreada. No. Daquela podo ver a tela outra vez, sobre todo o partido de mañá. Vou escoller moi ben as palabras. Teño un cabreo que boto fume. Nin partido nin farrapos de gaita, Neste bar acabouse a tele para dous impresentables como a vos. Muller, se o dis así, vai parecer que estás desgustada. Vas coller a tele e vala levar para o fallado agora mesmo. Para vela ali máis tranquilo, non é? Para que a vexan os ratos. Veña, vais a tele donde el. Pero... Nin pero, nin pera, andando. Irmanciña, digo eu que... Tes algo que dicir, berberecho? Non, eu nada. Eu vou tomar o aperitivo para fora. Antón, espera. Antón, espera, Antón. Me cajo nos satélites. Cerca de que parroquia está esa granxa de porcos de Gutiérrez? Da parroquia do Padre Nicanor, ali na Avenida do Monte. El nunca comenta nada. Ten medo. De que lle piden responsabilidades? De que lle pidan un xamón. E ti por que tes tanto interese neses cochos, Por nada, home, por nada. Graciñas, Antón, pasa a axudarlle a Miro. Agora mesmo. Que carallo, non podo comer tranquilo. A este paso non vou medrar nunca. Veña, pasa, bandallo, axúdalle por ese lado. Collea ben, cuñado. Colle ben ti, mincha. Pesa de carallo, A ver se quedou dentro para dar ao tío algún deses. Xa o dicía Balbina, xefe. Ao final tanta televisión acaba facéndose pesada. Ti xa podías botar unha man, Lercha. Ala, xa lle quitei o pó. Agora pesa menos. Ai, que graciosa. Veña, andando para o fallado, que vos marcha toda a forza pola boca. Veña. E onde van eses coa tele? Ides instalar unha desas pantallas panorámicas. Aquí o único de tamaño panorámico é a empanada que teñen algúns. E logo, por que sacades de aquí? Están castigados en tele. E o partido de mañá? Os clientes queríamos velo aquí, no bar. Ai, sinto, chututiño. Avisei a Miro ben avisado. Pero, Balbina, que culpa temos nós de que Miro sexa un parvo do grelo? Tampouco te pases, Iso, Pereira é un pasmón, un parvo e un papaxornas, pero non merece que o insulte. E onde nos imos juntar agora os amigos para ver o derbi? Ai, a mí non me digas nada, tutiño. Neste bar acabouse a tele e o fútbol e todo. Pero isto é un delito contra a humanidade.
Veña, por aquí, por aquí. Un descansiño, cuñado? Esta tele pesa como un morto. Ainda diría máis. Aquí cheira a morto. Sí, son os teus obrazos por callán. Ai, sí. Pois aínda temos que subir tamén a da sala. E mañá quedamos en partido e sen nada. Todo por culpa dunha alpabarda que non fai nada ao dereito. Es impresentable que non apareza máis por aquí co esnafro. Ese impresentable ti, cuñado. Ai, sí. Veña, anda. O choio, antes de que apareza Balbina. Veña. Ei, tira. Por aí. Hola, Pedro. Xa ves como están as cousas. Ninguén se achega por aquí. Non baixas do coche? Voulle contar rapidiño que é mellor, padre. A granxa de porcos é de Gutiérrez. O director da Caixa? Exactamente, así que xa sabe. Fale con el. Terei que falar, sí. Gutiérrez é algo fachendoso, pero non é mala persoa. Non das nada para as ánimas do purgatorio? As ánimas do purgatorio estánlle ben ali, padre. Peor é o noso, que estamos no inferno. Que presa! Uf. Ou convenzo a Gutiérrez ou as ánimas do purgatorio están perdidas. Vou falar con el agora mesmo. Prepárame a conta da terraza, Balbina. Vale, agora mesmo. Hai que ver que carácter ten Balbina, Deixounos en partido. Podes velo na casa. Muller, velo no bar cos amigos ten outra emoción. Discute a xogada, discute se foi penalti, discute se o Celta é mellor que o Depor, berras e o árbitro. É dicir, faz amigos. Claro. Ademais, o fútbol é cultura, non? Na casa dis penalti, pero no bar penalti, penalti, burra bella, papacigos do nabo, iso veo ata un gato chosco, cacho animal. E así practicas vocabulario. É o gusto musical. Cando gaña o Celta cantamos o himno. Ala Celta campeón. E cando perde, tamén cultiva o gusto musical. Tamén, porque non paran de tocar a gaita. Ten un minuto, señor Gutiérrez. Pase, pero non pase moito. É vostede o que cheira así, padre? Para min que sí. Pero, home de Deus, que fixo para cheirar desa maneira? Os 10 mandamentos din non matarás, pero non proíben lavarse. Cheiro así, por culpa da súa granxa. Que di? Se os porcos cheiran que dá alegría. Mire. A granxa está atufando a parroquia. Estivo últimamente por ali. Eu? O único que sei de granxas é que entran porcos por unha porta e saen chourizos e xamóns pola outra. O que pase dentro, ocúpase o encargado. Eu son demasiado sensible. Cantos porcos hai nesa granxa? Mais que empregados na Caixa. 2000. 2000? E só ten un encargado para cuidalos a todos. E que quere? Que lle poña unha secretaria a cada coche? Contrate a alguén para que lle limpe a granxa, non? Si, e de paso leva un decorador e unha manicura. Pois traslada a granxa aos terreos que ten a Caixa no monte. Ali non molestarían. E por que non traslada vostede a parroquia, Deus está en todas partes, non creo que che importe. Que me di? Se necesita un crédito para facer a operación... Non me enrede, Gutiérrez, eu non quero un crédito. Deixe que lle explique a situación. Xa verá como chegamos a un acordo como persoas civilizadas. Hola. Mañá votan Chicago na tele. Come on, babe, why don't we paint the town? Non a penso perder. Que dixeches? Que mañá votan Chicago, o musical que levou tantos Oscars. Unha pasada. Xa verás como che vai gustar. E ti de onde sacas que imos ver esa película? A mesma hora hai partido. Ai, que mala sorte tes. Eu pedino primeiro. Mala sorte a túa. E por qué? Porque o pediches primeiro, pero non a vas ver. Que dis, Berzolo? Penso ver Chicago, Será se colles un avión, vaca loura. Veña, non discutades. O que discute é Roy. Es ti. Es ti, piollo, ti. Silencio! Se algo aprendín exercendo de abogado é que as disputas poden amañarse falando, así que facedo favor. Falade como a persoas adultas, Ten razón, papá, parecemos nenos. É certo, temos que falar como adultos que somos. Sobre todo eu,
Eu tamén, Ti és un anano piollo. E tú unha cenoria con patas. Pero cala, carracha. Cala activa, Calade os dous! Deberíades tomar exemplo de don Nicanor e de Gutiérrez. Eles están amañando un problema máis complicado co voso e falando como a persoas civilizadas. De verdade, pensa que vai conseguir algo con tanto bla bla bla? Eu non marcho daqui sen unha solución. Ou pensa botarme polas malas? Eu? Non. Menos mal, algo é algo. Para botar os bardallas como a vostede teño xente de man. Seguridade. Eu iría liscando, padre. Marcho porque teño un recado que facer, Pero que conste que non teño medo dos seus gorilas. Ala, non dea tanto a lata e xa verá como lle regalo un calendario. Isto non queda así. Claro que non queda así. De entrada vou facer un bocadillo de primeira división. Celta demostrar por historia e tradición. Se pensas que me vas a molar cantando hinos de fútbol, estás moi equivocada, lagarta. Cando xogas con tesón, vibra toda a afección. Cala, Lercha, non te importa que os demais suframos? Que sensible, xefe. Seguro que non pode vir un técnico antes de 15 días. Xa, pero mire que a tele é como o pan, un produto de primeira necesidade. Ajá, vale. Oh, cara. A cousa non ten solución, cuñado. Balbina segue cabreada. Se non lle falas e non te achegas a menos de 100 metros, case non se lle note. Fixeche la boa, Pastrán. Onde está? Arriba, foi descansar media oriña. Creo que o fai para chinchar. Para chincharnos? Sí, dixo que ia poñer os pés en alto para molar infelices. Será para descansar as varices. Pois será. Escoita, se queremos ver o partido, a única solución é falar con ela agora mesmo. Falar con ela? A que distancia? Tes medo, cuñado? Medo, non. Pero case me apetece dar un paseíño polo parque. Quieto aí, cagainas. Temos que falar con ela. E como? Pois cando un non está seguro de si mesmo, hai que aplicar a sabedoría oriental. E iso como funciona? Temos que tomar exemplo da natureza e aprender do mundo animal. Eu son bastante animal, polo menos é o que di Balbina. Trátase de escoller un animal que veña ao caso e imitar as súas virtudes. Ti, por exemplo, imagina que és un león. Pois terá o valor do león. Xa entendo. O valor do león, a astucia da raposa... Exactamente. Gústame. Collo un animal que me sirva de modelo. Sí. E enfronto a Balbina como se fose sebecho. Iso é. Pero que animal escollo? Un que morda como o tigre ou fago de rinoceronte? A miñoca. Sí, xa me sinto como unha miñoca. Ese animal terrible que... Que fai a miñoca? Arrastrarse polo chan. Pero ti que dis? Que sí, cuñado, tal e como está o panorama, esa é a única maneira de falar con Balbina. Anda, ven para arriba que te explico, vale? Xa verás. Balbina estará no dormitorio, xa sabes, de foie gras. De relax, pasmón. Iso. Moi ben, atende. Ti faille a rosca, pero a conciencia, Dalle xabón, moito xabón. E arrástrate como unha miñoca. Iso sí, sen perder a dignidade. Oh, por suposto, cuñado. E que lle digo? Pois dille que leva un vestido moi bonito, que lle quedan moi ben eses pendentes. Balbina, que ben che quedan eses 3 dentes? 3 dentes non, pendentes. Era broma, para ver se estabas atento ti. E cando xa teñas a punto, soltaslle o tema da tele. Vale, vou na chamar a Modiño por se está dormindo para non espertar. Ajá. Balbina! Que pasa? Está experta, descansando como unha marquesa. Moi ben, ti tes claro o que lle vas dicir? Sí. A ver. Balbina, quería che dicir que faz moi ben en descansar. Sí. Telo moi merecido. Ajá. Deberías dedicarlle a isto non media hora, senón 2 horas todas as tardes, Moi ben. Ademais, eu non penso vir por aquí para que esteas tan pancha como unha reiña. Sí, señor. O señor ten ganas de bromas. Irmanciña, o que miro quería dicir É que hoxe levas un vestido moi bonito. Non me digas. Sí, e uns pendentes que non lucirían millor en ningún outro sitio. Os pendentes están nun caixón, miro. Miro referíase a que... A que o teño moi merecido e que lle debería dedicar a isto 2 horas todas as tardes para estar como unha raíña. Efectivamente. Fágolle máis a rosca ou dicímoslle xa o do partido. Ala, burro. E
Vaya, sí que era iso, moinantes. Xa vos lo deixei ben clariño, nada de fútbol, nin de tele. Así que veña, fora daqui, a marear con ese conto a outro sitio. Veña. Dislle un piropo e súbeselle a cabeza. Veña, liscade dai. A sabedoría oriental non di nada para estes casos. Sí, que fagamos como as lebres, que escapemos correndo. En serio, gustaríame ver que sodes capaces de dialogar. Quero escoitar 3 frases seguidas nun ton razoable. Está ben. Eu creo que debemos ver a película. Xa, pero eu creo que debemos ver o partido. A película é moito mellor. Non a vas comparar co partido. Na película cantan os actores. E no partido cantan os porteiros. Xa van as 3 frases. E non dirás que non empreguei un xeito razoable. Pero xa ves, cando se lle mete algo entre os cornos... Cornos tes ti, cabratola. A isto lle chamades diálogo? Sí. Non, sí. non. Silencio. Cando alguén quere chegar a un acordo, ten que ceder en algo. Vale. Deixo che ver o partido durante os anuncios. Sí, ó. Morro conto, déixate de tanto musical e dedícate a estudiar. Non podes pasar o día pensando nos escenarios e nas revistas de cine. Iso era o que eu lle dicía. Xa, bro. Claro, eu non podo ver a peli e a él non lle dis nada porque vexo fútbol. Como ti tamén o ves. Roy, non ten un exame ás portas, como tes ti. Hola, padre, que tal? Xa falou con Gutiérrez? Falei. Seguro que falando civilizadamente chegaron a un acordo. Home... Conte, que medidas vai tomar Gutiérrez para amañar o asunto? Pois tomou 3 medidas. A primeira, rirse de min na miña cara como a unha mona. A segunda, chamarme de todo. E a terceira, botarme dali de mala maneira. Mira que ben dialogaron. Rapaces, seguro que tedes cousas que facer por aí, Sí, será mellor cambiar de aires. Con ese prepotente non chai nada que falar, Pedro. A verdade, non esperaba isto. Pero se quere guerra, aí lle quedar. Así me gusta! Podías ir pola granxa. Se cadra, atopas algunha irregularidade e podemos facer que acerren. Probablemente máis dunha. Ajá, o enderezo é Avenida do Monte 123. Avenida do Monte 123. É ben doado de lembrar. Avenida do Monte 123. Non necesito a nota. Pois non se preocupe, padre, que xa... Xa marcho. Sei cando molesto. Non molesta, padre. Apesta, que é distinto. Xa podes pensar algo, miñoca, ou quedamos en ver o fútbol. E ti xa podías axudar, Valdrocas. A Balbino non lle importa quedar mañás en tele. Como ela só ve os programas de tortura... De cultura. Pensa algo que nos poida axudar, anda. Que, padre, seguimos loitando contra os problemas da granxa, Está en vías de solución. Teño os mellores especialistas traballando no asunto. Pois como non chame o escuadrón de guerra química, Xa pensei, miñoca. A Balbina só lle gustan os programas de entrevistas. Se lle digo que no descanso entrevistan ao árbitro... Pero deixa de espartallar, cuñado. Aí está. ¿Qué? Sí, claro. Un programa de entrevistas. Que mala cara, Paula. Que cara vou ter? Mañá botan Chicago na tele e meu pai non me deixa ver. Vaya, pois podes montar unha asociación de víctimas con estes dous. Que pasa, Pauliña? Xa oíches. Teu pai é un ditador. Sí, un tirano que dá noxo e fai sempre o que lle peta. Teño que preguntarlle como consegue. Roliña, que dirías se che ofrecese a maneira de ver esa película mañá? Que será outra argallada das túas e que non contes comigo, nin tola. Xusto o que necesitamos, que gran actriz dramática. En drama rematan as vosas ideas. Non penso participar. Seguro que se trata de enganar o meu pai. Como podes pensar iso de nós, Non é enganar o teu pai completista. Seguro que entón quere dicir que imos enredalo de mala maneira. Algo así. Vale, de que vai o chollo? Pois, mellor vamos pro meu apartamento que vos lo conto. Dame algo que fale dos problemas do campo. Toma. Sobre os problemas que o Celta vai encontrar no campo de Riazor. E tamén fala do problema da pesca. Non me digas. Sí, da pesca de puntos para estar na Liga de Campións.
Explícate, macaco. Moi ben. Estamos aquí porque os tres somos víctimas da mesma injustiza. Tamén vos multaron por cazar na Alameda. Cala, paparolo. Digo que ningún de nós vai poder ver a tele mañá. Fuches coa escopeta á Alameda. 3 ou 4 veces, nada máis. Pero malo é que cando lle das a unha, pum, xa empezan todas. Asasino, asasino. Cuñado, a ver se atendemos o que estamos. Veredes, entre os tres podemosles dar nos fuciños a Pedro e a Balbina. Iso, nos fuciños. Do papón do abogado xa me encargo el. Non digas parvadas, animal. Nada de violencia, Túzaro. Ímolo facer seguindo o meu plan. E ese plan non será a desfeita de sempre, non? Tranquila, Paula, é un plan perfecto. Ti achegarás os teus dotes interpretativos. Eu achegarei as miñas ideas. E ti... pasamos o plan. Antón, non dixeches só que chegaba eu. Pois ti achegarás algo que non temos nin Paula nin eu. Non mo digas. O bigote! Xusto, cuñado, o bigote! Nin Paula nin eu temos un bigote como o teu. Si, se non fose polo teu bigote, pobres de nós. Tampouco exaxeredes, formamos un equipo. Eu son un máis, iso sí, con bigote. Claro, moi ben, cuñado. Paso a explicar o plan, Veredes. O problema é que Balbina non quere que vexamos o fútbol, por iso mandou subir a tele pro fallado. Non si? Sí. Solución. Primeiro, que ela decida baixar a tele pro bar. Segundo, que ela non este adiante cando dean o partido. Así poderemos velo. Claro, un plan perfecto. Para que veixas que cuñado teño. Miro, aínda non explicou como conseguilo, Claro. Acaba, taralou. Vale, será facilísimo. Balbina di que na tele só saen parvos en programas para idiotas. Sí, di que para parvos xa lle chega cos que ten na casa. Refires a Mónica, claro, pero a coitadiña nin se dá conta. Moi ben, nos imos lle dar a oportunidade a Balbina de elevar o nivel da tele. E como? Aí entra a actriz do equipo. Ti chamarás a Balbina como a quen que é unha presentadora da televisión local. Julia Roberts tamén fixo de presentadora. Ti dixlle que presentas un programa novo de entrevistas. Eses son os que lle gustan a ela. Sí, xusto. Un programa sobre asuntos importantes, con invitados cheos de ideas. O típico programa para xente informada. Policías, militares. Uniformada non, paparolo, informada. Xente que sabe o que pasa no mundo. Ti estás interesadísima en entrevistar a Balbina. Unha hostaleira de moito nabo. Nabos, grelos, bacallao, de todo. Balbina cociña moi ben. Ela aceptará participar na entrevista encantada. E iso como sabes? Pois porque todos témolo nos orgullo, por iso vai baixar a tele do fallado, para que todo o mundo a vexa lucirse. E para que quero eu ver unha entrevista coa miña muller? Eu o que quero é ver o partido. Que non vas ver ningunha entrevista, babicas. É unha argallada para que Balbina baixe a tele do fallado. Xa, e a suposta entrevista será xusto mañá en directo a mesmiña hora que o fútbol. Así Balbina non estará no bar durante o partido. Que casualidade. De casualidade nada. Todo isto foi pensado. E que gaño eu con todo isto? Porque tamén imos baixar a tele da sala. Así, mentres nós vemos o partido no bar, ti podes ver arriba a peli como a unha princesa. A teu pai, dixlle que vas a estudiar a biblioteca. Que? Un plan perfecto, Perfecto non, decide. Quen teña un xamón que o coide. Dígame. Escoite, Gutiérrez. Os mellores abogados da vila xa están traballando para min. Como a granxa non cumpla cos regulamentos de higiene, vaille caer sobre a súa cabeza todo o peso da lei. O que me sobran a min son abogados. E xamóns tamén. Así que non perdo o tempo nos tribunais. Tamén hai xustiza divina, e esa non se pode mercar con xamóns. Como ande cedellando con abogados, voulle retirar as subvencións que recibe da Caixa, don Nicanor? Vai arder no lume eterno. O lume gardeo pro churrasco, home. Ai, o malo é o colesterol, non o lume eterno. Herexe. Balbina, onde está a tele? Está guardada e ben guardada. Farteime de que miro pasmase con ela todo o día. Pero mañá poderemos ver o partido, non? Claro, cada un na súa casa. Pero Balbina, muller... Neste bar acabouse o fútbol. Podedes ler o xornal, xogar o parchís, pero nada de berrar, porque o árbitro está chosco. Eu quero protestar, Balbina. Pois protesta. Xa verás como che saco cartón vermello. A ver,
Eu son a presentadora da tele local. Crees que debo levar o pelo solto ou recollado? E que máis dá se vas falar por teléfono? Pero teño que meterme na personaxe. O pelo non che sei, pero como non chamas dunha vez, imos ter unhas palabriñas. Vale, vale. Isto é para ti. Xa contesto eu. Sí? Boas. A señora Balbina Santos? Sí, son eu. Hola, son Marilyn Corrubedo, da televisión local. Non sei se coñece o meu programa. Pois a verdade, eu a televisión moito non a vexo. En realidade acabamos de empezar. Chámase É hora de falar en serio. Un programa de entrevistas en profundidade. Buscamos xente que teña algo que contar. E pensamos en vostede para a entrevista de mañá. Non lle extrañará sendo unha das empresarias máis respetadas da vila. Pois, a verdade, eu non contaba con isto. Quérenme entrevistar na tele. Pois dille que sí, non? Sería mañá ás 20:30, en directo. Queremos que o espectador intelixente teña unha alternativa ao fútbol. Iso é o que digo eu. Xa está ben de tanto fútbol na tele. En que tele? Se non tes... Como fago? Paso polos estudios? Polos estudios? Non, para un programa deste nivel buscamos un marco privilexiado. Un pazo cun xardín precioso. Na Avenida do Monte 123. A ver que tomo nota. Avenida do Monte 123. Terán algún teléfono de contacto, por si acaso? O teléfono de contacto, sí. Dalle o teu móvil. 689 981 963. 963. Xa está. Que sexan preguntas faciliñas, que eu tampouco lle son unha intelectual. Non sexa modesta, Balbina. Deica mañá... Vanme entrevistar na tele. A ti? Que pasa, Paspi? Cal é o problema? É un programa cultural. E que tes ti de cultural, Balbina? A gastronomía tamén é cultura, Abelino, ou... Ai, sí. Pois veña, veña. Cultura para todos. Pon aí un cacho grande de empanada. Iso, que se vexa a cultura. Vale. Ala, aquí tedes. O programa é mañá ás 8:30. A hora do partido da película. Vas ter unha cacho audiencia. Se cadra son poucos, pero selectos. Conto con vos, Claro, conta. Vos, para todo que sexa cultura, sempre os primeiriños. Isto hai que celebralo. Sí, señor. Balbina, picou como unha parva. Fíxeno ben, Ai, estás feita unha actriz de primeira, Pauliña. Non é para tanto. O que fixo Paula tamén non podía facer eu. Ti. E logo, en Suiza traballei nunha obra de teatro. Nas obras dun teatro, Panfornias. Ti carretabas sacos de cemento. Por algo se empeza, non? Despois chamáronme porque necesitaban alguén que fixese de emperador. De encofrador, miro. O importante é que tivemos éxito. Agora, só hai que esperar o gran derbi de mañá. Balbina non sospeitará cando vexa que non hai entrevista, ni presentadora, nin nada. Balbina. Pensará que alguén lle gastou unha broma. Hai moito desaprensivo polo mundo. Digo choveu, hai cada desaprensivo que merecía que lle cortasen as orellas. Neste caso, os desaprensivos somos nós, cuñado. Ai, sí, claro. Eu nunca fui un partidario da violencia. Pois nada, vou facer unhas compras. Ala, vai, Ruliña, nós tamén imos probar, cuñado? Xa verás. Vai ser a propia Balbina quen nos pida que baixemos a tele. Mónica, tes que falar coa tua xefa. Sí, do meu aumento de soldo. Pero que aumento nin que carallo, Mónica, fala de cousas serias. O partido de mañá. Algúns co partido de mañá tedro máis negro, co cura ca granxa de porcos. Vexote nervioso. Queres unha tila? Eu non quero tila, quero tele. Tranquilo, Toto, que o da tele vai ter amaño. Sí, cal. Non sexas impotente. Impaciente, cuñado. Eso. A ver que fai Balbina. Ven. Xa sabes, Enrique, mañá ás 8:30 na tele local. Sí, non o penso perder. Ui, imos falar de todas esas cousas interesantes das que nunca se fala na tele. Claro, ata logo. Xa. Xa se ve que está debecendo por velo. Señora Carmen, a que non sabe? Mañá vanme entrevistar na tele local.
Sí, ás 8:30. Un programa moi serio. Pois haberá que velo. Dígallelo tamén aos clientes. Seguro que lles interesa. Muller, estes veñen aquí para facer excursións, pasear. Non creo que lles interese moito a tele. Se cadra xa están fartos de tanta excursión, un pouco de televisión non lles vai sentar mal. Vale, poño a tele ás 8:30. Xa me contará, Chao, chao. Oh, mira ti. Despois de botar tantas pestes contra a televisión, agora voulle ter que dicir a Miro que vaise do fallado. Muller, vala usar como instrumento educativo, non pasa nada. Iso é o que digo eu. Está a punto de caramelo, xa verás, cuñado. Ímonos rir un pouco de Balbina. Miriño, Antón, a que non sabedes... Irmanciña, estivemos a reflexionar sobre todo o que nos dixeches da tele. Precisamente... A verdade, tiñas razón en todo. En todo todiño, pódese vivir perfectamente sen tele. É que vos non sabedes Na que... tele non saen máis que parvos. Sobre todo parvas, hai cada avestruza. Home, iso, como todo nesta vida, é relativo. Como relativo? A tele mellor deixala no fallado para sempre. Ainda diría máis, para sempre ou polo menos 15 días. É que aínda non sabedes quen vai sair na tele mañá. Bo, algún furafollas? Sí, ou algunha palleta que non sabe máis que laretar. Eu! Ti? Ves, o que eu dicía, Avestruzas, laretas... Miro. Pero, irmanciña, como vas a ir ti na tele se es quen máis a critica? Crítica sempre constructiva, A televisión ten as súas cousas boas. Depende do uso que se lle dea. Sí, depende a quen lle deas na cabeza con ela, non? Seguramente que esa entrevista será moi interesante, pero a tele está no fallado e non a imos baixar por un só programa. E por que non? Non imos deixar todos os clientes do bar sen a oportunidade de ver a miña entrevista. Tamén é verdade, pero só por esta vez, Pois mañá, pola tarde, baixa a tele do fallado e xa está. Moi ben, irmanciña. A mí tamén me apetece ver ese programa tan cultural. Ai, moi ben, Antón. Ai, eu estou emocionadísima. Ti non, Mónica? Eu estou que rebento coa emoción. E máis emocionadas que ides estar, cacatúas. Ala, vamos, coñado. Picou o peixe. Paula, foi todo sobre rodas, Sí, mañá podes pasar para ver a película. Ajá. Non me deas as gracias, muller. Que pasa con ese partido? Boas noticias. Balbina ten unha entrevista na tele local á mesma hora. Así poderemos ver o partido. ¡Qué sorte! Avisa a todo o mundo. Que veñan os de sempre. Con discreción, Tuto. Tranquilo, serei discreto. Esmiro, que? Convidarás a unhas cervexiñas a un poquinho de xamón entre gol e gol, Mellor que o traiades da casa, que como na casa non se come en ningún sitio. Pois ala, toma, coñado, veña. Ánimo. Que se vexa ben, Non todos os días hai entrevistas tan boas. Antón, tamén baixaste a tele da sala? Si, é que se cadra hai moito balbordo no bar e temos que subir a sala para atender ben a entrevista. Si, hai que ser revisor. Previsor, cuñado. Iso. Paréceme moi ben. Supoño que ti tamén verá a entrevista, Tuto. Sí, como a todos os clientes do bar. Quen vai ver entrevistas o mesmo día do Depor Celta? Xente culta como a min. Sí, é como a min, é como a min. Marcho, Mónica. Non é algo cedo. Primeiro vou recoller o vestido novo. Ui, vestido novo para a ocasión, Logo paso pola perruquería e xa vou para a entrevista. Ocúpate do bar, que xa sabes como é, Miro. Vale, farei de camareira cos clientes e de canguro co xefe. Coa ilusión de verme na tele, seguro que descoida o negocio. Esa é a palabra, coa ilusión de verte. Para min que vai ser máis ilusión que realidade. Dentro de nada estaremos vendo o partido. Estou desexando ver os caneos, os goles, os penaltis. En fin, o típico das entrevistas. É que Miro non é un entendido en programas culturais, pero xa cho poño eu o día, irmanciña. O importante é que o vexo moi entusiasmado. Aí, iso sí. Pois ala, marcho, Espero que vos guste o programa. Seguro, ala, vai. Contesta ben as preguntas, a ver se sacas matrícula de horror. E se queren saber como facemos o café, paso eu polo programa e explícollelo. Ti? A mí fixeron unha entrevista en Suiza. Non foi unha entrevista, Miriño. Foi un interrogatorio na comisaría. Ala, deica logo, Deica logo. Chao. Eu marcho, rapaces. A onde vas?
Vou ver esa granxa de porcos, a ver se podemos apretarlle as carabillas a Gutiérrez. Nada de rifar con Roy, Ti a estudiar, Paula. Tranqui, papá, é o que estou facendo. Roy pode ver un pouco o partido se quere. Aínda que se cadra molesta o ruido. Non te preocupes, son dialogante cos piollos. Se me molesta, vou estudiar a biblioteca e xa está. Así me gusta. Daquela marcho tranquilo. Adeus. Chao. Canto falta. Home, pois... Xa me veixo animando. Balbina. Miro, se cadra Mónica prefire marchar para casa para poder ver a entrevista tranquila, máis concentrada. Sí. Mónica, podes marchar. Xa me ocupo de todo. Pero Balbina encargoume que... Non hai que encargarse de nada. Como non imos poñelo ao fútbol, haberá poucos clientes. Sí, a xente che moi burra. Prefiren ver o fútbol a unha entrevista. Será porque é un programa profundo. Pero moi profundo, profundísimo. Vale, pero que conste que me mandou vostede, Pois ala, Mónica, veña, vai tranquila, Non tan tranquila. Move o cu e veña. Sí. Como vostede diga. Chao. Chao. Deica mañá, Tuto, xa pasache no quiosco? Sí, para ver esa entrevista. Deica mañá... Ala, pasade! Adentro! Saca as birras, Miro! Eu xa vou! Agora mesmo! Xa pode pasar. Así, pasa, Ruliña. Isto vai de maravilla. Tes toda a sala para ti, para que poidas ver a peli como unha raíña. Genial, isto mola. Vale. Ei, un momento. E paspi? Eu que sei, poño de aí. Falto eu. Miro, acende a tele. Xa vai. Saúdos e moi boas noites desde o Estadio Municipal de Riazor. Xa están os da 11 do campo de xogo. Van celebrar o sorteo. A ver se toca un cuponazo. Pero miro, están os 11 xogadores e van celebrar o sorteo do campo para... Pois, Balbina, onde vas tan repenicada de perruquería? Levo algo de presa. Vanme facer unha entrevista en directo na tele local. Pero a tele queda por alá. Vanme a facer nun pazo precioso con xardín que hai na Avenida do Monte. Na Avenida do Monte? Sí, no número 123. Avenida do Monte 123. Que raro. E logo que ten de raro? Ali está unha propiedade de Gutiérrez. Pois será o seu pazo. Non é un pazo, é unha granxa de porcos calcatrea. Precisamente agora ia visitala. Pedro, non me gastes esas bromas. Estou en serio. Esa granxa trae tolo a don Nicanor. Pero como van retransmitir un programa tan serio dende unha granxa de porcos? Balbina, na Avenida do Monte 123 non hai pazo ningún. E ti, Mónica, como non estás no bar? Cousas do xefe. Díxome que podía marchar e case me botou. Así que vou para casa a ver a película. A entrevista! Se cadra, Miro e Antón cerraron o bar para ver a entrevista tranquilamente. Ni no sei, ni no quero saber. Ala, ata mañá. Ata logo. Ata mañá. Será mellor que confirme o lugar da cita. Pode haber algún erro. A ver, tenme, por favor. Deixarme un teléfono de contacto, así que vou chamar. Aquí está. 689-981-963. A min ese número soame de algo. Sí. Hola. Quen é? Non se pode dar a lata mentre está matando Chicago na tele, Oh. Era a voz de Paula. Aquí algo cheira mal e non é a granxa precisamente. Pero que falta ni que carallo? Pero que pitas, animal! ¡Esa fora! Ese gordo da banda non corre nada. É a mascota do Celta, Miro. E agora por que falta? Porque lle acaban de partir a perna a un. Sería sen mala intención. A ver. Aí vai. De Berizzo acaba de marcar en Riazor Eduardo Berizzo. ¡Ibas gañando, Martina!
Estaba interesante o partido. Irmanciña, isto non é o que parece, Parecía un partido de fútbol. De veras, eu nin me dera conta. Eu tampouco. Xa marchaba, Eu pasaba por aquí de casualidade para ver se facía falta algo. Eu teño que revisar un empaste. Eu tamén, que casualidade. Puxémolo un momentiño porque están nun descanso da entrevista. Mira, a ver se empezou outra vez, Antón. Pero cala, palleirán. Irmanciña, ti que fas aquí, Vexo vos un pouco desanimados, Oi, se cadra, estades desgustados porque non votaron a miña entrevista. Por certo, non dixerades que se aquí había moito balbordo que a iríades ver na sala. Non, na sala non. E logo? É que na sala hai os típicos problemas das salas de arriba, xa me entendes? Creo que xa sei o que pasa na sala. Outra vez. Sí. Marilín Currubedo. Son Pedro Barreiro. Quería felicitala pola entrevista que lle fixo a Balbina Santos. Un éxito total. Que? Como di? Unha entrevista estupenda. Todo arte e cultura. Cando a vexa, penso felicitala ben felicitada. Que pasou aquí? 3, 2, 1, 0. Antón, acabo de chamalo pastrán. O meu papaiño querido, quero dicir. E non te preocupes, Antón xa sabe o que acaba de facer o pastrán de teu pai. Pauliña, ti non ías estudiar na biblioteca? Na biblioteca, na sala do Espereira. A min váleme calquera sitio tranquilo. Imos falar ti e máis eu moi tranquilamente. Vai ser unha entrevista moi seria e cultural. Pasa. Eu tamén teño cita co dentista da vesícula. Quieto, A ti vouche facer unha revisión a fondo. E a ti tamén, Mona. Irmanciña, as aparencias enganan. Si, todo ten unha explicación. A culpa de todo é de Miro e Antón. Sí, veña Marilín, caladiña e andando. Ou algo, Pedro. Padre, teño boas novas. O asunto da granxa de porcos vaise solucionar nun santiamén. Non me digas. Sí, imos lle dar unha limpeza a fondo a esa granxa, pero moi a fondo. Non será a miña conta, xa sabes que somos unha parroquia pobre. Non se preocupe, valle saír de balde. Buenos días. Hola. Así da gusto vir á misa, padre. Xa ven, todo era cousa de limpar un pouco esa granxa. E temos yo que agradecer a Pedro. Non foi nada, home, non foi nada. E a Balbina, que nos mandou un dos traballadores. Ui, el faino encantado. Gutiérrez, ao final, tamén se portou ben. Prestounos outro traballador. Veña. Ala. Vai, agora. Abre, cantante. Vai. Corre. Aquí cheira que atufa, me cajo no mundo. Mira para él, que olfato tan fino, Cala, furuncho. Había poucos porcos nesta engranxa que faltabas ti, cuñado. Pero a quen me mandaría a min facerche caso? Imos enganar a Balbina, veremos o fútbol como a curas. Se ti non foses un lacazán, eu non tería que montar as galladas para ver un partido. Cala, pelauro. Que? Cando sexa famosa, todo o mundo vai saber que limpaban granxas de porcos. Pois dale con brío que isto é o teu calandraca. Non valedes para outra cousa, cuñado. A ti vou te mandarei unha granxa, pero de capóns, me cajo na penicilina. Pero que faz, cagarolas, toma! Parade, que se estresan os porcos. Os porcos. Ven para cá, queremos estresarnos. No, ven para cá.